creo que xa estades vendo a Mari cando coa cámara estaba bastante lexos, eu non a vexo. Agora sí, xa aparece. Esta formación rocosa tan singular é coñecida como a Pedra Visera. Estamos en Francelos, Ribadavia, e dende logo deixa de ser asombroso os caprichos que dá a natureza. Pero, ollo, a tradición nosa dice que isto tamén non tuvo por que ser a natureza, pudo ser obra dos mouros. Os mouros eran eses seres con poderes máxicos que eran capaces de facer cousas que nos asombraban. Eu aínda hoxe, cada vez que vexo unha cousa impresionante que asombra, como esta, digo, isto é cousa dos mouros. Eran capaces de transportar pedras colosales, verdad? E colocalas aquí. Estou cerca de outro sitio que a mí me sorprendeu. Este é un dos sitios que me sorprendeu aquí, e aquí tamén pertiño, en Melón, a man da Moura, un castro, con as formacións rochosas imensas, e que chaman a atención. Pero o día que veñades aquí, aparte de disfrutar desto que vos vai deixar en silencio, eu entendín que cando unha cousa asombra, a xente que vai, agora viñemos un grupo, non fala, se queda como pasmada, non? Mirando para él. Entonces, dade unha volta por todo o entorno. Trazado un perímetro de 300, 400 metros ao redor, e vades ver dunha zona que foi adicada no seu día, creo que a plantación de viña. Estamos no Ribeiro. E hoxe está desaparecido, os campos, os viñedos están noutra zona, pero cando veñades, vades quedar asombrados do traballo que había aquí para facer estes bancales. Vades quedar realmente asombrados, non vos digo nada máis. E se tendes sorte, incluso vades encontrar algunha adega, aproveitando a orografía do terreno, e iso. Xa me contaredes, non vos vades a arrepentir. Vir aquí. Eu vou mindo, porque créeme que eu estou asombrado. Espero que vos guste. Se vos gusta, darlle, compartide. Se decides, Xoán, eres fantástico, pois tamén é o equipo, Mari, María, todo o equipo que estamos facendo este traballo. Está logo. Que preciosidade. Cousa, categoría. Cousa, categoría.